Amigas e amigos, hai alternativa, hai futuro. É posíbel frear as divisións Panzer do Partido Popular. É posíbel porque, a pesares do que ás veces nos pode parecer, somos moitos máis os que queremos, dende logo, un Ourense ou unha Galiza mellor. É posíbel e para iso é necesario ir votar Bloque Nacionalista Galego, ir votar BNG, porque non o dubidedes, a dereita irá votar, eles si irán. Por eso, votar BNG para non ter que arrepentirse mañán. Votar hoxe BNG para non ter que arrepentirse mañá. Polo tanto, amigas e amigos, hai alternativa porque o BNG é alternativa. Hai futuro porque o BNG é o futuro. Moito ánimo, moita forza, moita decisión de convencer e de vencer. En Ourense, Isabel alcaldesa. Isabel alcaldesa. E sin medo, a por eles que podemos. Nada máis, moitas gracias. Isabel Pérez, candidata a alcaldesa de Ourense. Fala agora.